O Concello de Boiro destinou 125.000 euros ás obras de acondicionamento das instalacións do Club Náutico de Barraña, que se están a executar actualmente. A axuda foi canalizada a través dun convenio de colaboración entre as dúas entidades, que busca potenciar os servizos que ofrece o náutico. É unha aposta polo turismo náutico deste goberno, donde acabamos de firmar dous convenios, non só co Náutico de Barraña, sino tamén co Náutico de Cabo de Cruz. Tanto ao Náutico de Cabo de Cruz como ao Náutico de Barraña, o convenio, a aportación do Concello son 125.000 euros. Neste caso, en Barraña, o que se está financiando é o novo edificio que se fixo e tamén a parte exterior, un asfaltado para a zona de aparcamientos. Non é un convenio simplemente dar diñeiro para as edificacións, sino que o Concello vai ter un retorno tanto nos dous convenios. O que se eleva é que 2 plazas de atraque para as embarcacións de protección civil, tamén unha zona para guardar esas embarcacións e todos os utensilios que utilizan protección civil cando ten que facer faenas de salvamento, e tamén neste convenio levamos un número de plazas para rapaces, para a escola de vela daquelas familias que non teñan recursos para poder anotar os rapaces nos cursos de vela. Na actualidade, despois de renovar as oficinas e os vestiarios, estáse a levar a cabo o acondicionamento da zona exterior, coa pavimentación da zona de aparcamentos e os accesos ás instalacións.